Para aquí, pues, tamén se marchaba Valentín, estuvemos falando de coordinar traballos os próximos días. E a etapa, unha etapa nova, unha etapa que, sin dúda ninguna, significa pues, digamos, un cambio na política que viña seguindo o partido. A militancia pensou que, de cara a conseguir o objetivo de lograr a Xunta de Galicia dentro de 3 anos, pues, digamos, esta etapa nova debía liderala outra persona, valorando todos os traballos, esforzos e méritos que sin dúda ninguna fixo o compañero Gonzalo, pero, bueno, os tempos políticos son así e, por lo tanto, hai que respetar o que decidiu a militancia do partido e agora a traballar, axudarlle a Valentín a configurar o seu novo equipo no congreso de principios de mes que ven, e, desde logo, o objetivo non ten que ser outro máis que acadar a Xunta de Galicia para transformar os problemas que ten o Instituto de Galicia, que é evidente que o señor Feijóo non é capaz de facelo, despois de estar xa 14 anos, ou 13, 14 anos, ao frente da Xunta de Galicia. Que lle pide vostede nese novo equipo a Valentín? E con respecto a Lugo, claro. Eu creo que nestas circunstancias non se debe pedir nada, o que hai que axudar. Eu creo que non fai falta que lle pidas ninguna cousa, xa sabe que ten que conformar un equipo que primeiro que sea útil para facer o traballo, e despois que represente tamén o territorio, os territorios, non? E, por tanto, non lle vou a pedir nada, vou a axudar. Se me pide o consello, darei o meu parecer, e se non, pois, evidentemente, respetarlo, porque foi o que gañou as eleccións. Pero, bueno, tamén corresponder, non, ao apoio recibido en Lugo sería algo desexado polo presidente. A provincia de Lugo foi determinante, sin duda ninguna, no resultado. E, por lo tanto, non me cabe ninguna duda que a opinión que podamos ter na provincia de Lugo vai ser escoitada. Pois graciñas. E benvido a casa de novo, non? Gracias. E, de verdad,